As charangas tomarán as rúas de Ribeira durante todo o Entroido para vivir unhas celebracións moi arraigadas na vila. As actividades programadas polo Concello estarán dedicadas especialmente aos cativos, co Enreda no Entroido que se celebrará no espazo de usos múltiples todos os días, a choqueirada infantil do domingo ou o expreso do Entroido que percorrerá o centro da vila. O luns de Entroido tocará a quenda aos mozos cunha gran festa nocturna e o concurso de disfraces que se desenvolve en colaboración coa hostalería. Ali a partir da medianoite, das 12 da noite, van a estar actuando un mítico grupo ferrolán, como son Los Alcántara, que é en un formato, digamos, guateque, con versións que van comezando dende os anos 60, 70, 80, cos temas máis clásicos desas épocas. Eu creo que é un acerto para moitas xeneracións, creo que vai ser divertido, que ademais se adapta moito ao que é o tema do Entroido. Unha vez que remate a actuación dos Alcántara, comezarase cunha breve, digamos, sesión discomóvil que vai a ser ata as 4 da mañán. O martes, día festivo, terá lugar unha das citas máis tradicionais do Entroido ribeirense co Festival de Murgas e Comparsas. Este ano serán partícipes, creo que 11 murgas en total, entre murgas, comparsas, murgas infantís, murgas de adultos e comparsas, 11 asociacións, as que quero tamén agradecer esa implicación, esa participación, que creo que fan que ano a ano se poida manter un festival de renombre e que ademais cada vez hai máis competitividade, eso nos gusta, que a xente se implique, e ademais se repartirán premios por un valor de 6.000 euros. Creo que tamén é moi apetecible para que logo as asociacións poidan gozar desos premios. O mércores ás 7:30 partirá dende a Praza do Porto a comitiva fúnebre do Felipe. A Concelleira de Cultura fixo un chamamento á veciñanza para participar no tradicional enterro, co fin de evitar que desapareza esta lonxeva tradición. As actividades continuarán coas celebracións do Pequeno Entroido. O sábado 29 terá lugar un concurso de doces típicos organizado pola Asociación de Veciños de Bandourrío e unha festa infantil. A programación chegará á súa fin o domingo coa ruta de tapas do Pequeno Entroido.